Moi bos días e gracias por acompañarnos neste Consello Extraordinario que, como xa anunciábamos dende hai uns días, tiñamos a intención de celebrar antes de que rematara o mes de agosto, agardando naquel momento, xa o decíamos, que a situación fora mellor da que tivemos nos peores días de incendios na provincia de Ourense, decía, este Consello Extraordinario que celebramos cun asunto monográfico que é, como dixemos, a convocatoria das axudas dende a Xunta de Galicia frente aos danos ocasionados non só na provincia de Ourense, pero principalmente na provincia de Ourense durante os lumes que tiveron lugar durante este mes de agosto principalmente. Esta é a provincia que máis padeceu, como saben, os incendios, e, polo tanto, creo que como sexto incluso simbólico e de expresar o compromiso que a Xunta de Galicia quere ter con todas as persoas que sufriron e tamén de agradecemento, creo que é o lugar idóneo. Por lo tanto, o que quero é comenzar, como xa temos feito durante todos estes días, agradecendo o traballo de todos os profesionais que loitaron contra o lume e aínda loitan durante estes días. É certo que cunha situación moito máis millorada da que tivemos en momentos moito máis complicados. Fago, como sempre, un balance do minuto resultado dos incendios agora mesmo. Creo que é dende logo para mí unha satisfacción especial e creo que unha tranquilidade para todos poder decir que neste momento non hai ningún incendio activo en Galicia. Están en fase de estabilizados dous incendios, os da Pobra do Brollón e o incendio de Avión, e hai outros nove controlados, por lo tanto, fase previa á súa extinción, algúns moi cerca xa desta fase de dalos definitivamente por extinguidos. O de Larouco e Chandresa foron os de maior superficie ardida durante estas semanas e, polo tanto, xa están na fase xusto anterior a darlos por extinguidos. Sabemos, o vimos repetindo tamén, que quedan todavía moitos días de probabilidade de tamén é certo que a meteoroloxía influye, pero non podemos baixar a guardia, estamos todavía no mes de agosto, un mes de brao, quedan todavía unhas semanas da propia estación do brao e despois principios de outono que noutras ocasións foron tamén meses complicados e, por tanto, non baixamos a guardia e o dispositivo de incendios da Xunta de Galicia sigue plenamente activo e, bueno, agardo que os que máis traballo tiveron, que foron miles de persoas durante estas semanas, poidan ter ocasión agora mesmo de descansar un pouco para seguir facendo, como fixeron ata agora, excelentemente o seu traballo. Seguimos pendientes da evolución das tres persoas que neste momento siguen ingresadas por mor dos incendios, os tres brigadistas, o brigadista de 18 anos, leva xa semanas ingresado, era o que estaba en situación máis grave, con quemaduras no 40% do corpo, permanece estable, o seu pronóstico sigue sendo moi grave, pero afortunadamente a súa evolución neste momento é máis favorable do que era en días anteriores, sobre todo ao principio. Outro brigadista de 26 anos, quemaduras de segundo grau no 15% do corpo, estable con pronóstico grave, e o último, un bombeiro de 46 anos, quemaduras de segundo grau no 10% do seu corpo, tamén estable dentro do pronóstico grave. Por lo tanto, por suposto, todo ánimo para eles, para as súas familias e agardamos que esta situación que sempre foi prioritaria para a Xunta de Galicia, que non se intentar preservar sobre todo a seguridade das persoas e a súa integridade, permita ao final un balance sen ter que lamentar ningunha víctima mortal. A vaga de lumes deixa outras cicatrices, 663 focos só no mes de agosto, a inmensa maioría extinguidos nun primeiro momento, evitando que pasara a maiores nunhas condicións atmosféricas moi complicadas, 663 focos, 96.500, número aproximado de hectáreas ardidas, aproximado, pero bastante axustada á realidade, casi 100.000 hectáreas ardidas, 96.400, 62 concellos afectados, é certo que algúns con máis intensidade que outros, pero 62 concellos, 400 persoas as evacuadas en total, tiveron que ser sometidas a algún movimento de evacuación, é certo que algúns, a maioría, todos prácticamente, duraron pouco tempo, pero tiveron que ser evacuadas 400 persoas, e E algo máis de 2.000 confinamentos, unha parte importante de persoas que estaban aloxadas en residencias da terceira idade e que nun momento dado houbo que acordar o seu confinamento. Ao redor de media dúcia de explotacións gandeiras, galpóns, palleiros ou naves afectadas en diversa intensidade, e vou dar o dato das vivendas. Como saben e como anunciamos, dende xa hai uns días, técnicos da Xunta de Galicia, especialmente da Axencia Galega de Emerxencias, pero non só, en colaboración cos concellos, estiveron recopilando datos que son os que agora nos permiten convocar as axudas tendo un panorama e unha visión do que aconteceu en canto aos danos durante todos estes días. Non son datos exactos, seguimos traballando, pero o que queríamos é ter unha visión bastante aproximada, moi aproximada en algúns casos, para poder convocar as axudas, non demorar máis esta convocatoria, é o que facemos. Por lo tanto, os datos que estamos dando, sin ser definitivos, pode faltar algunha aportación, algunha variación, a expensas de algún examen que se está facendo algunha instalación, son datos bastante aproximados, insisto, aportados polos técnicos da Xunta en colaboración cos concellos afectados. Decía, media dúcia explotacións gandeiras, galpóns, palleros ou naves, e 144 vivendas afectadas polos lumes, das que, según os datos que temos ahora mesmo, solo eran vivendas habituais, e isto solo somos perfectamente conscientes de que eran vivendas onde vivía persoas e, por lo tanto, hai que axudalas canto antes, o número é 8 vivendas habituais afectadas polo lume, en algúns casos totalmente afectadas. Despois, 42 serían segundas residencias, non vivendas habituais, e o resto ou ben eran vivendas en ruínas, vivendas abandonadas. Insisto que isto pode ter algunha pequena variación, pero estos serían os datos. Vivendas habituais afectadas polos lumes en diferentes grados, 8 vivendas e 42 residencias ocasionais. Respecto a outro aspecto moi importante, 32 persoas están sendo investigadas, según os datos suministrados, hai 11 detidos como presuntos responsables de incendios e, polo tanto, bueno, o decir o que digo sempre, agradecemento ás forzas e corpos de seguridade do Estado, ás unidades de investigación da Xunta de Galicia, á Policía Autonómica e desexar que, si finalmente se demostra a culpabilidade destas persoas investigadas e detidas, que caiga sobre eles todo o peso da lei. Volvo a insistir en algo que dixemos durante todos estes días. A nosa prioridade foi, digo porque sobre o debate das intervencións, mesmo a superficie queimada, a nosa prioridade foi sempre defender as persoas, primeiro, e segundo, as súas propiedades. E, polo tanto, volvo a insistir, de verdad que agardamos, creo que isto agardamos todos que sexa así, que non teñamos que lamentar ningunha víctima mortal e volvo a agradecer o traballo que se fixo sobre o terreo de todas as persoas que están en extinción, nas evacuacións, na asistencia aos afectados e tamén das persoas que estiveron, e fun testemuña en primeira persoa, nese centro de coordinación tomando medidas en os diferentes centros de coordinación. Onte visitábamos un en Verín, pero no central en Ourense tomando decisións ás veces moi complicadas e con moi pouco tempo para adoptalas. Recordarán nos primeiros días ese decisión que se tomou sobre os menores e os monitores dun campamento en Cabeza de Manzaneda, decisión que se tomou no seu momento de defender toda esa zona antes de proceder o seu traslado ao día seguinte, as evacuacións que hubo que facer, as decisións que se tomou de trasladar a persoas que estaban en residencias da terceira idade en momentos complicados, a planificación, decisións técnicas e o rigor técnico, creo que esa antelación frente a cousas que podían vir, creo que tamén foi clave para que o balanzo agora é o que é aquí en Galicia. O dispositivo foi de primeiro nivel, ou volver a repasar cifras que xa coñecen. Máis de 3.000 profesionais do Servizo de Prevención e Defensa, que se chama contra incendios forestais, da Xunta de Galicia, traballando a pleno rendemento, Máis de 200 bombeiros dos parques comarcais, dos parques das cidades, grupos de emerxencia supramunicipal, voluntarios de protección civil traballando de media cada día nos incendios, máis de 200. Ao redor de 350 efectivos das brigadas municipais que algúns concellos manteñen en colaboración coa Xunta de Galicia, traballando de media tamén ao longo do día durante os días máis duros dos incendios, 380 motobombas da Xunta de Galicia e tamén moitas dos concellos, 36 bulldozer, 12 batracios, 30 medios aéreos, entre os medios da Xunta e os medios aportados polo Goberno Central, todo o corpo de axentes medioambientais da Consellería de Medio Ambiente, ademais de outros traballadores deste departamento, técnicos, capataces, e, por suposto, o persoal da Policía Autonómica, o persoal das Forzas de Corpo de Seguridade do Estado, especialmente a Guardia Civil, moitísimas gracias ao traballo que fixeron, o personal da Unidade Militar de Emerxencias, casi 1000 efectivos traballando en Galicia durante os incendios, e a tropa non formando parte da Unidade Militar de Emerxencias, pero o persoal militar, ao redor de 300 persoas entre as que xa viñan polo convenio que anualmente mantemos coa brigada, coa Brilat, coa Brigada Lixeira Aerotransportable que está en Pontevedra, máis os que se aportaron a maiores despois da petición ao Goberno Central, tanto da Bripac como da propia Brilat e persoal militar que os foi relevando durante estes días. Moitísimas gracias a todos eles polo traballo que fixeron. E agora toca unha segunda parte, que é o que nos leva a este Consello da Xunta de Galicia, que queremos executar con rapidez, con sinxeleza e con eficacia. Tanto a rapidez, dixemos que nesta mesma semana estaríamos convocando as axudas, acabamos de facelo, agora detallaré estas axudas. A sinxeleza na súa tramitación, intentamos facelo xa na aportación de documentación, nos trámites que haxa que cumplir, fáciles, pero ao mesmo tempo, como xa anunciábamos, a partir do luns estarán funcionando oficinas de 16 oficinas, perfectamente identificadas nos seus lugares, de atención aos afectados polos incendios, que estarán atendidas por medio centenar de empregados públicos coa preparación e co entrenamento para tramitar estas solicitudes e que, por suposto, traballarán en colaboración co persoal municipal e co todo aquel persoal de outras administracións que sexa necesario queira aportar a súa axuda. Pero, xa digo, empezarán a partir do luns a traballar nesas 16 oficinas non menos de 50, 50 é o número, en principio, que tiveron formación durante estes días, persoal da Xunta de Galicia para estas tramitacións. Decía que, despois da rapidez na convocatoria, a sinxeleza e axuda na súa tramitación, e despois queremos tamén ter eficacia e rapidez no pago. Por lo tanto, aí poremos un especial énfasis en que esa tramitación se faga ben, de aí a asistir ás persoas para que a documentación que sexa necesaria aportar sexa rápida e facer os pagos a maior brevidade posible. Non vai ser necesario, hoxe non, para entendernos, non adoptamos unha declaración primeira que logo vai ser necesario que as consellerías respectivas teñan que facer as súas propias convocatorias. Non, todo se fai hoxe, por lo tanto, a declaración necesaria para que as consellerías fagan as súas convocatorias adoptámola hoxe e sobre esa mesma declaración e no mesmo Consello da Xunta de Galicia xa as consellerías convocan as súas ordes de axudas. Sairán mañana publicadas todas no Diario Oficial de Galicia e a partir do luns poderase empezar a solicitar. Non é necesario no noso caso, e creemos que se pode facer así, e así o facemos, ningún outro trámite. A partir do luns, as persoas damnificadas poden xa empezar a solicitar as axudas e non é necesario esperar a ningunha convocatoria de ningunha consellería. Por tanto, hoxe vimos de aprobar a distribución das axudas para reconstruir as zonas afectadas polos lumes, dende as vivendas ata as granxas, outros centros productivos, instalacións e servicios municipais afectados e para darlle axuda ás persoas, tanto físicas como xurídicas, que poideran ter sufrido danos durante esta vaga de lumes. O que fan estas axudas é asignar cantidades según o tipo de danos e según o tipo de indemnización. Non establecemos límite. o necesario para que todas aquelas persoas que realmente sufriran un dano poidan ser asistidas pola Xunta de Galicia. En axudas, por suposto, ata o límite do dano, compatibles con calquera outra, con seguros, con axudas que poidan vir de outras administracións. Por lo tanto, a nosa intención é axudar a todas aquelas persoas, por lo tanto, poñemos un crédito aberto para que poidamos atender a todos aqueles que o soliciten. Comezo que o soliciten e teñan dereito, lóxicamente, a recibilas. Comezo, bueno, tócame facer ahora ao detalle, aínda que estará a súa disposición, xa digo, mañán se publicará no Diario Oficial de Galicia, pero unha pequena explicación das axudas que hoxe aprobamos e convocamos. O primeiro, indemnización por danos físicos ás persoas. Afortunadamente, foron poucos, pero se produciron e, por lo tanto, establecemos, ya que non sexa necesario, 87.000, faise sempre, por tanto non tiña sentido non facelo, 87.500 euros no caso de falecemento ou incapacidade permanente absoluta e 120 euros por día de hospitalización no caso de persoas feridas. Isto sería respecto a danos persoais, danos físicos. Vivendas. Lóxicamente, a indemnización varía en función do tipo de vivenda e do dano que sufrira. Para vivendas de uso habitual, dicíalle que agora mesmo as nosas cifras son de 8 vivendas de uso habitual afectadas. Serían ata 132.000 euros para a súa rehabilitación e o caso de que non fose posible a súa rehabilitación, estes cartos se poderían empregar nunha vivenda nova, si non fora posible, porque se declara a ruína desa vivenda, rehabilitala, se podrían adicar á compra dunha vivenda nova. E, ademais, ata 16.200 euros para a compra de enxoval, mobiliario, útiles domésticos, o que fora necesario para empezar nunha nova vivenda. No caso de residencias ocasionais, é dicir, que non fora a vivenda habitual, ata 66.000 euros para o mesmo caso, a rehabilitación, e se non fora posible, porque se declara en ruína, adquisición dunha nova vivenda e ata 5.400 euros para repoñer o enxoval, mobiliario, roupa, outros obxectos. Ademais, habería axudas complementarias, o bono alugueiro social, ata o seu máximo importe, para persoas que agora mesmo, mentras se reconstruye a súa casa ou deciden que facer, se quedou totalmente destruída a súa vivenda habitual, pois poidan alugar unha residencia ocasional, terían o 100% da renda que concede a Xunta de Galicia para estes casos e, ademais, unha axuda complementaria de 600 euros que podría ser ampliable se os primeiros días teñen que estar aloxados nun hotel, nunha pensión, onde incluso para gastos de mudanza, desa primeira mudanza que teñan que facer mentras non se resolve a súa vivenda definitiva. Isto respecto a vivendas. Para danos, que os houbo, decía antes a cifra, hai liñas de axuda para apoiar explotacións agrícolas, gandeiras e forestais que foran danadas polos incendios. Serían ata 200.000 euros para reparar bens, maquinaria ou equipos afectados, e se non é posible a reparación, para mercar todo isto novo, se quedaron inutilizados. Ata 75.000 pola perda total ou parcial da produción agrícola, e isto lles podo desglosar, por exemplo, viñedos, 12.700 euros por cada hectárea queimada, produción de castaña, 1,22 euros por quilo, e así en a casuística de todo aquilo que podera ser dañado polos incendios, digo por non estenderme máis. E tamén axudas dun máximo de 15.000 euros para a mercar alimentación complementaria para o gando en extensivo e incluso alimentación para as abellas. Arderon moitas colmeas, se están facendo traslados, esas abellas tamén necesitan alimentación e, polo tanto, daríamos ata 15.000 euros para eses casos. E tamén hai axudas pola morte de gando ou pola desaparición de colmeas. Por exemplo, no caso das vacas, 1.600 euros por un animal maior de 18 meses ou con 18 meses, iría baixando a cantidade en función da idade do animal. E tamén estou falando de vacas, pero tamén houbo outro tipo de animais, algunhas granxas avícolas, todo eso está contemplado no orden de axudas. Axudas tamén para as explotacións forestais, tanto para reparar os danos causados en infraestructuras privadas, en fincas privadas, por exemplo, Pistas, cerramentos, captacións de augas, aquí habería unha axuda máxima de 15.000 euros por propietario para reparar, para facer estas pequenas reparacións. Para reparar a maquinaria danada, por colaborar nas tarefas de extinción ou mercar unha nova se quedou inutilizada, ata 50.000 euros. E ata 50.000 euros tamén para cubrir os gastos da madeira amoreada que se queimou, estaba xa talada e iba a ser trasladada para a súa venda, ata 50.000 euros, e tamén aquela que haya que recoller, madeira non comercial, pero que ardeu tamén, e, por tanto, vai que haber que facer gastos de retirada, para esos gastos de retirada ata 50.000 euros. Tamén apoios para repoñer as actuacións de forestación e de mellora que se executaran dende o ano 2020 e que ahora quedaron destruídas polos lumes, ata un máximo de 100.000 euros por persoa, se unha persoa física ou unha comunidade de montes. E tamén axudas para os afectados polos seus negocios que foron afectados polos lumes, danos sufridos en estabelecementos comerciais, industriais, turísticos ou mercantís. Ata 600.000 euros polos danos nas instalacións, maquinaria, mercadorías, vehículos, todo isto. E podría chegar de xeito escenario ata 1,5 millóns de euros se houbera algún caso en instalacións industriais ou comerciais que se consideran de gran impacto socioeconómico, é dicir, donde poidan estar en xogo moitos postos de traballo. E tamén esta mesma semana, non está incluído nesta convocatoria de ordes porque é unha casuística diferente, hai que facer outro tipo de avaliacións, facer un pouco máis de proxección, pero xa o director da Axencia Galega de Turismo manterá reunións cos establecementos turísticos afectados por cancelacións de reservas, por perda de produtos, para avaliar eses danos e tamén ter axudas específicas dende a Xunta de Galicia, dende a Axencia Galega de Turismo. A valoración, a casuística é diferente e, polo tanto, non vai incluído nestas órdenes, pero tamén se atenderán os posibles danos nese sentido. Tamén haberá axudas para os concellos polos gastos que tiveron na extinción de incendios, na actuación que fixeron para extinguir os incendios e tamén polos danos que poderan ter en instalacións e servizos municipais. Tampouco se pode falar de cuantías exactas, lóxicamente, agora estamos pedindo axuda aos concellos para que nos axuden a avaliar os danos das persoas que viven neses concellos, en vivendas, en explotacións agrícolas. Cando remate esa avaliación, está prácticamente rematada, empezarán, lóxicamente, os concellos, a semana que ven temos unha reunión para falar de todo isto, non só das axudas aos concellos, pero tamén con todos os concellos afectados, cos alcaldes e alcaldesas, aí a idea é asinar convenios con cada concello en función dos danos que sufriran e tamén si os concellos teñen a posibilidade de resarcirlle aos veciños os gastos que tiveron por participar en labores de extinción a requerimento do Concello. Entón, tamén neses convenios se podría contemplar todo eso. Axudas aos veciños e tamén cubrirlle os custos de limpeza e de regeneración ambiental que poideran ter, reparación de maquinaria e vehículos municipais, reforma das infraestructuras afectadas, gastos de traslado ou aloxamento dos evacuados, se é que se encargaron os concellos de facelo no seu momento. Todo isto está previsto tamén, xa digo, en convenios específicos cos concellos unha vez que avaliemos os danos. Tamén haberá axudas para os titulares dos tecores, dos terreos cinexéticamente ordenados, son ata 30.000 euros para os gastos de sementeira de cereais que sirven de alimento á fauna silvestre e que ademais contribuyen a restaurar os solos afectados. E 12.000 para reparar, ata 12.000, perdón, para repoñer infraestructuras como refuxios, fontes, bebedoiros, comedeiros para animais, todo isto que existe nos tecores e que poderá ser destruído polos incendios. E reservamos, por último, en principio, ata 550.000 euros, crédito ampliable, como todos os demais, para recuperar as infraestructuras de uso público que estiveran en terreos incluídos na Rede Galega de Espazos Protegidos ou Reservas da Biosfera. Pois, por exemplo, miradoiros, sinais informativos, barandas de madeira, áreas recreativas que poderan ser dañadas se están dentro destes terrenos, son indemnizables tanto os seus titulares, que en algúns casos poden ser os concellos, en outras comunidades de montes. Isto sería en canto a unha casuística moi ampla, xa digo, fixen un pequeno resumen, pero os apartados indemnizables son os que acabo de decir. E volvo a insistir, queremos que sexa unha tramitación sinxela e para eso poñemos en marcha esas oficinas. Ah, por suposto, tamén ampliamos todos os prazos para declaracións, autoliquidacións e documentación complementaria dos tributos que houbera que pagar a Xunta de Galicia, a Triga, de todos os afectados, é dicir, agora mesmo o importante son outras cousas. Quedan exentos do pago do canon da auga nas zonas afectadas. Moita desta auga se utilizou para extinguir os incendios, non tenía ningún sentido cobrar por isto e volvo a insistir en que, ademais de que son axudas que non computan para o IRPF, son plenamente compatibles ata o máximo do dano coas axudas que se poderan percibir doutras administracións ou por seguros que estiveran concertados. Por lo tanto, aproveito a ocasión, unha vez máis, para recordar o compromiso do Goberno Central de ser tamén rápidos na convocatoria e execución destas axudas. É certo que, según se nos explicou despois do acordo do Consello de Ministros, agora os ministerios convocarán as súas correspondentes órdenes de axudas. Eu o que pido é que o fagan rápido, pódese facer, acabamos de demostralo, e non subo as cuantías todavía, porque as cuantías que coñecemos se nos din que van ser ampliadas. Espero que así o sexan e, polo tanto, ese compromiso expresado polo propio presidente do Goberno na súa visita a Ourense de estar á altura na convocatoria de axudas, eu agardo que se cumpla e poder celebrar que entre todas as administracións fomos capaces de axudar e axudar eficazmente, iso quero dicir rapidamente, de xeito sinxelo, insisto, os damnificados. Xa digo que o mesmo luns, é dicir, en 48 horas, empezarán a funcionar esas oficiñas para atender a quen desexe ser atendido, as persoas que queiran facer as súas solicitudes. Mañán estarán todas publicadas no DOGA para que haxa 24 horas para ver todo isto e o luns a empezar a tramitar as solicitudes. Canto antes teñamos toda a tramitación, antes poderemos empezar a efectuar os pagos e ademais irémolos facendo, intentaremos ir facéndolos conforme se vayan, non vamos a esperar a que esté todo completo para poder pagar, ir facendo pagos e anticipos a medida que se vayan cumplimentando as solicitudes. Tamén o teléfono de información 012 da Xunta de Galicia, toda a información que van suministrar sobre o terreo estes funcionarios da Xunta, a terán tamén no teléfono de información ao cidadán. En paralelo estamos a traballando, o luns haberá un Consello Ordinario da Xunta de Galicia, xa esperemos levar as primeiras medidas para o máis urxente, que agora mesmo é actuar sobre terreos queimados para evitar os posibles efectos derivados da erosión polas chuvias, escorrentías e todo o que poda pasar nunha meteoroloxía que fora especialmente adversa e para empezar xa a traballar sobre os montes queimados. Lóxicamente, isto é un traballo máis longo, pero hai medidas que hai que adoptar de xeito urxente e empezaremos a facelo. Acaba de rematar unha reunión, ademais, e eu agradezo, entre mandos militares e responsables do Servicio de Prevención e Extinción da Xunta de Galicia pedimos axuda hai uns días para que o Exército nos apoiara nestas labores de preparación dos montes para evitar estas erosións e, bueno, é dicir que, según unha reunión que foi esta mesma mañá, mentras tiñamos o Consello, que o resultado foi positivo, imos acabar de decidir e definir as necesidades para que o Exército empece a aportar os seus medios, según nos dixo, e se é así, que agardo que sexa así, eu teño que agradecelo e recoñecelo públicamente. Xa digo, queda agora un longo traballo por diante, está máis anunciada a miña comparecencia, haberá outras comparecencias de membros do Goberno durante todo este tempo para, primeiro, continuar esta política que creo que observamos de transparencia en todo o que está pasando e o que queremos facer e, entre todos, adoptar medidas cara ao futuro, dixen dende o primeiro momento que, por suposto, que hai marxe de mellora e cousas que se poden correxir. Pero creo que o máis importante, que era, primeiro, non ter incendios activos, acabamos de conseguilo, esperemos que nos manteñamos así, polo menos en incendios desta magnitude, e o segundo era ser rápidos á hora de convocar as axudas, quedan convocadas e agora intentaremos ser o máis rápido posibles tamén agora de pagalas a xente que necesita este apoio da administración, das administracións non dentro de un ano ou 2 anos, necesito agora e nós imos intentar estar á altura. Quedo a súa disposición para calquera pregunta que desexen facer.